A donicela e o armiño son os mustélidos de menor tamaño de Galicia. É difícil atopar información recente ou traballos de investigación sobre ellos. Non hai estudos que confirmen a súa evolución nas últimas décadas, pero a impresión xeral de naturalistas e xente do campo é que se ven menos que antes. Isto podería estar relacionado co abandono do campo, xa que son especies de zonas abertas, prados e campos con muros, sebes e árbores dispersas. No noso centro escolar lévanse facendo dende hai 4 anos traballos con cámaras de fototrampeo, pero non hai rexistro da súa presenza. Segundo as guías de mamíferos, a donicela é abundante na Península Ibérica, mentres que o armiño solamente estaría en Pirineos e na Cordillera Cantábrica. O armiño é de maior tamaño que a donicela. A característica máis importante que axuda a diferencialos é que o armiño ten unha cola longa e rematada en negro, mentras que a donicela ten a cola máis curta e sen ese negro na punta. No inverno, a pelaxe do armiño volvese totalmente ou parcialmente branca. Os nosos obxectivos foron determinar se o armiño e a donicela están presentes na xera do Courel, utilizar distintos métodos de muestreo para a detección de mamíferos e valorar cales destes métodos son máis eficaces para acadar o primeiro obxectivo do traballo. O primeiro que fixemos foi entrevistar os veciños do Courel. Mostráronse 3 imaxes, unha de donicela e 2 de armiño, unha en pelaxe invernal e outra estival. Nas entrevistas só contabilizamos como presenza segura de armiño se a persoa indica que viu o animal con pelaxe de inverno ou se esa persoa coñece a diferenza entre o armiño e a donicela. En segundo lugar, analizamos segagrópiras de Coruxa das montañas do Courel. As segagrópiras, un total de 97, foron recollidas en Óreos, Río Cereixa e Xestoso. Estudamos os cranios de mamíferos inseridos por as coruxas coa axuda dunha clave sinxela. O motivo desta análise é que polo menos as donicelas poden ser presas da coruxa. En terceiro lugar, fixemos roteiros para localizar excrementos destes mustélidos. Realizáronse 4 andainas para buscar sinais da presenza destes carnívoros. As feces atopadas, que polas súas características poden ser de donicela ou armiño, son fotografadas cunha referencia do tamaño. Despois, con guías de rastros de mamíferos son identificadas. No cuarto lugar, colocamos cámaras de fototrampeo nos lugares onde atopamos feces que poidan ser destes mustélidos, onde hai citas e onde existen hábitats favorables. Primeiro, como resultado das entrevistas aos veciños, confírmase a presenza de ambos mustélidos, con 4 citas de donicela e 5 de armiño. Móstrase unha imaxe de Google Earth cos lugares onde se detectou presenza de armiño e donicela por parte dos veciños no concello, que está delimitado por unha liña vermella. En segundo lugar, non atopamos cráneos de donicela nas segagrópilas de Coruxa. Polo tanto, este método para detectar presenza de pequenos carnívoros non resultou eficaz. Porén, serviunos para coñecer algo máis a biodiversidade do Courel, xa que identificamos os cranios de micromamíferos que contiñan. Atopamos 3 especies de roedores que por orde de abundancia son o rato, Apodemus silvaticus e 2 cortas, Microtus agrestis e Microtus lusitanicus. Atribuímos os cranios de rato a Apodemus silvaticus, aínda que poden ser en parte de outras especies de ratos, xa que son difíciles de distinguir polos cranios. Respecto aos musgaños, atopamos 5 especies, que por orde de abundancia son Crocidura rosula, Crocidura suaveolens, Sorex minutux, Sorex coronatus ou granatarius e un individuo do xénero Neomys. Nestes 2 cranios pódese apreciar a diferenza entre un cranio dun roedor e o dun insectívoro. No caso do roedor non hai dentes entre incisivos e molares. Por outra banda, entre un rato e unha corta tamén hai diferenzas. Os dentes das cortas son de contorno aserrado con entrantes e saíntes, mentres que os dos ratos son máis redondeados. Os excrementos de donicela miden entre 3, 4 e 5 centímetros de longo e 3 e 4 milímetros de ancho, mentres que os do armiño teñen de 4 a 6 centímetros de longitude e de 4 a 6 milímetros de grosor. Fotografamos 8 deposicións, pero despois de comparalos coa información das guías, soamente 5 delas foron admitidas como posibles feces de armiño. Respecto ao fototrampeo, puxamos unha cámara durante 100 días, en diferentes lugares elexidos por haber citas de veciños, ter hábitats adecuados ou ter atopado excrementos. Non fotografamos ningún exemplar, nin de armiño nin de donicela. Esta é unha panorámica que fixemos cando fomos a recoller unha cámara de fototrampeo
Este é un hábitat moi adecuado para tanto o armiño como o donicela, xa que ten muros de pedra, grandes prados e ademais é un lugar que se utiliza moito para a gandeiría. Sabíamos, pola bibliografía consultada, que armiño e donicela son especies difíciles de captar mediante fototrampeo, pero aínda así os nosos resultados contrastan cos de Óscar Rivas e Daniel Pérez, que en 125 días de mostraxe gravaron 2 armiños e 2 donicelas no limítrofe municipio de Pedrafita do Cebreiro. Tamén gravaron donicela no mesmo lugar. Pódese apreciar o menor tamaño con respecto ao armiño. Estes diferentes resultados de Pedrafita con respecto ao Courel probablemente se deban ao menor abandono do campo en Pedrafita. Na zona onde colocaron as cámaras aínda había moita actividade gandeira, con abundancia de prados ricos en roedores e muros de pedras, lugares con frecuencia elixidos por armiños e donicelas para encamarse, criar ou buscar presas. Isto evidencia a importancia para esas especies do mantemento das actividades agrícolas e gandeiras tradicionais, e parece confirmar a impresión xeral da súa diminución ali onde ditas actividades desapareceron. As conclusións que chegamos facendo este traballo son que hai citas de avistamentos de armiño e donicela en Folgoso do Courel que confirman a súa existencia no concello. Tamén a análise de excrementos aportou evidencias da presenza de armiño no Courel, e a análise de agrópilas e o fototrampeo non resultaron métodos adecuados para detectar armiño e donicela no noso concello.